Moodle permítenos crear wikis. Unha wiki é un conxunto de páxinas web que poden ser creadas de xeito individual por un alumno solo ou ben traballando en grupo. Ten unha característica, é que se trata dunha actividade que non é avaliable. Imos ver cun exemplo sinxelo como se crea unha wiki. Antes de nada, na roda dentada temos que activar a edición do noso curso e no apartado onde vayamos a crear a wiki, como sempre, engadir unha actividade ou un recurso. Buscamos a wiki, que é o último, e agora asignamos o nome. Por exemplo, imos a traballar sobre o magosto. Podemos establecer unha pequena descrición do mesmo e indicar que tipo de wiki é a que estamos a crear. Nunha wiki colaborativa, pois traballaría todo o grupo, mentras que nunha wiki individual sería un traballo de xeito individual para un alumno concreto. Imos facer unha wiki a nivel de clase. Nome da primeira páxina, eu habitualmente pois indico o índice ou listado de contidos. Que formato vai a levar a nosa wiki? O formato que ten predeterminado é o de HTML, que é a linguaxe de marcas por defecto para as páxinas web. Se adapta sen ningún problema. Non queremos establecer ningunha outra configuración, gardar e volver ao curso. Temos creada xa a wiki. Agora sería empezar a meterlle entradas a páxinas e os contidos das mesmas. Entón, vou establecer eu cal serían as entradas no índice que fixemos hai un momento. Pincho na wiki, índice, formato HTML e crear a páxina. Ben, aquí agora metería os enlaces ás páxinas, que teñen que ir con dobre corchete. Entón, por exemplo, vamos a poñer unha pequena introdución, cerro corchete, doble corchete, unha pequena historia do magosto, doble corchete, abro, e, por exemplo, agora unha galería de imaxes. Teño creada a miña wiki, teño unhas entradas no índice, gardo. Agora, pois digolle aos alumnos que vayan facendo, que vayan entrando e colocando o texto, imaxes, enlaces, o que corresponda a cada un destos apartados. Entón, abro unha nova ventana, teño aquí nun novo navegador iniciada a sesión outro usuario, e aquí está, o magosto. O alumno vai a facer unha introdución de datos, por exemplo, aquí, dalle a crear a páxina, empezaría a escribir os contidos que el considere, tendo en conta que temos o editor habitual que usamos en Moodle. Doulle a gardar, estaría metido os contidos. Quere facer unha aportación concreta no apartado de historia de magosto? Pois volve outra vez á wiki, vai ao apartado que el considere, crea a páxina e empeza a colocarlle o contido. Podía meter un enlace ou unha imaxe, gardo. Se volvemos á nosa páxina, como profesor na nosa aula, aquí onde teño o magosto, vexo que se me fixo esta entrada de aquí que aparece en cursiva e de cor vermella todavía non ten entradas. Esta xa ten unha entrada con certa información. Eu quero ver que fixeron os meus alumnos. Iríame, por exemplo, a historia e aquí vexo que hai un usuario que neste momento pois ten unha primeira aportación. Se vou aquí a editar, podría modificar o contido, aquí en mapa teño para ver as entradas agrupadas de xeito alfabético, en ficheiros, por exemplo, se alguén me subira algún tipo de arquivo, pois aquí estarían todos os ficheiros que se empregaron na wiki. E con isto teríamos creada unha wiki na aula virtual que poden traballar e facer a súa aportación os alumnos do grupo no momento que consideren.